Facenda comezará a revisar os bizums a partir de 2026. Terán acceso a todas estas operacións bancarias para intensificar o control bancario sobre os pagos e así evitar posibles fraudes. A Axencia Tributaria dá un paso máis no seu cerco ao fraude fiscal, poñendo o punto de mira no Bizum. Esta forma de pago, que resalta pola comodidade o estar vencellada a un número de teléfono, será accesible para Facenda dende o ano que ven. Unha medida que pretende aumentar a vixiancia para evitar o fraude fiscal, pero coa que non toda a poboación está de acordo. Que controlan a todo, moi controladores para todas as cousas, total, eso é no banco. Tamén sabes a conta do banco, pois podela facer desde o banco, eso xa controla o banco, xa son cousas que poden xa controlar eles mesmos. Fatal, porque non todo o mundo pode gestionarse con un Bizum. Están facendo moitas normas que non son para a xente, que nin para a xente nin que debían, porque non teñen que controlarnos tanto. E que pasa que, sabes por que nos pasa todo eso? Porque nos salimos á calle, salimos polo que non debemos, non salimos para nada. Entón... Hai tamén quen si ve con bos ollos esta vixiancia, sempre, iso sí, co obxectivo de perseguir posibles criminais. Bueno, non sei, se hai que regular todo, hai que regulalo, sí, pero bueno, eu non fago cantidad que creo como para ter que facer declaración de renta ao final do ano, que non sei a cantidad pero creo que non. Pero se son 2 euros non tens que facelos, estamos entrando na xente que ao mellor busca no Bizum unha maneira de... Sabes, que eu quero dicir, as normas hai que poñelas, hai que controlar e regular as cousas. Moitas voces piden agora que Facenda poña o foco noutro lugar e non nas pequenas transaccións entre particulares. A Hacienda se está metendo en moitas cousas que non debería, para min a Hacienda. Se se meteran eles mesmos donde teñen que meterse, porque eles son os peores, o sea, non sei que nos están enseñando. Están nos enseñando a nós que nos están quitando de todo, pero eles sí que poden levar os cartos para fora, poden jardalos no bolsillo e poden facer de todo. E aquí non, aquí traballo precario e todo moi mal. A partir do 2026 deberemos andar con ollo con estas operacións realizadas por Bizum, xa que esta medida non indica un importe mínimo para vixiar.